Buenas noches. Soy Gales, me llamo Gareth, soy de el país de Gales. Vindigan kan am dyn sydd yn hoff iawn o'i ddillad lan. Okay, this is a song about a man who wears a suit of clothes made of wool, and he never takes this suit of clothes off. Bueno, pues queridos amigos, esta canción que vamos a interpretar a continuación é unha melodía galesa e fala de un home que ten un traxe feito de lã de vella e o home gustalle tantísimo o seu traxe de lã de vella que non o saca nunca. E parece ser que a canción acaba moi triste porque o home morre, pero vamos, a ver se lo veo. Sin pavioner med namn patriarker libre. Vet du pavian viljan högt allt du vatten vet vatten innan maten. Oh,
Cristo que vimos en País de Gales. Pero no se queda así. Aquí, a mitad de izquierda, mirando para a nosa izquierda, a nosa derecha do escenario, somos ou galegos, ou fillos de galegos, ou un home prestado que temos aí na percusión, e a parte de aquí somos de Gales. E nada, aquí servidor e servidora levan uns anos alá emigrados polo norte, pola illa, e de aí non sabemos moi ben como saiu isto, que é Mailo, que é unha mestura de músicas galegas e galesas, galesas e galegas, e eu, como vou fillo de panadeiro, botamos as cousas na artesa, unha galega, unha galesa, mesturámonos e vamos que saber. E agora vamos, esta vez con unha galega. Esto.
Es cosa bien sabida. Y esta es la sorpresa que a mi les traigo yo. En otra casita pequeñita, con un estanque, flores, las montañas que hablan, y todas las muchachas que pasaban por allí, decían que bonita la casita.
Moitas gracias. E agora vamos ao revés. Empezamos antes galesa, galega, e agora vamos galega, galesa. E vamos a botar unha maneira. Onte botamos a Santiago na Plaza de Cervantes e acabaron aí unhas cuantas mozas super aceitosas bailando unha slip jig con unha maneira que nunca na vida a slip jig esta dura calcouta. Así que venga, facendo ribeiras por aí e a bailar a maneira. ¡Vamos!
Bueno, estamos llegando al final, entonces ven un momento donde hubo solta chapa. Y nada, lo único que quería decir es que, bueno, que fue un placer de grande estar aquí, para mí, bueno, para todo el grupo, porque llevamos muy poquito tiempo juntos como amigos, pero muy particularmente para mí, porque para mí todo empezó aquí, en este campo de la festa, en esa escuela de detrás. Aquí voy a tener las primeras notas como gaiteiro, la Asociación Cultural San Campio, que é a que organiza toda esta maravilla de espacio de tío das Abejas, foi onde me criei. Os meus amigos son os que están aí organizando todo o tras da barra, e aquí, neste campo da festa, era cando chegábamos os sábados pola mañá para ensayar, al gen, perder as chaves, a xente iba a de Olimpio e a de Iván da Caverna a ver onde carallo estaban as chaves, nin zonas tiña, íbamos a Melata, mandábamos na madeira, viñamos aquí, facíamos un lume, tocábamos a recordel, aquí empezou todo, e aquí hoxe estamos a punto de rematar. Agarrados, poñedos melosos, porque imos a botar de un bolero.